Muy buen día a todos e a todas. Eu creo que o primeiro que temos que facer dende Alternativa Galega de Esquerdas é agradecer a CIGA a chega desta proposta, pero sobre todo a cidadanía que a respaldou e sobre todo tamén aos colectivos sociais que son capaces de articular alternativas de goberno ante un goberno alleo ás realidades deste país. Por lo tanto, os nosos parabéns por a iniciativa que, desde logo, vai a recibir o voto favorable dende Alternativa Galega de Esquerdas. Non podemos decir o mesmo, por desgracia, do grupo que sustenta o goberno, porque se dixo aquí xa por parte do que presentaba e a iniciativa que foron máis de 35 concellos os que aprobaron, pero tamén hai decenas de concellos donde os gobernos do Partido Popular impediron o debate desta iniciativa, o cual para non ser certamente lamentable. Estamos ante a eliminación da democracia participativa, donde non se someten a debates iniciativas populares como estas. Por eso nos, se facemos un chamamento á democracia e que cando menos acepte o debate de iniciativa e despois cada un que opine o que teña que opinar, pero estamos, por desgraza, nun estado onde a democracia non existe. E non existe desde o momento, por exemplo, que vamos a perpetuar un modelo que moitos non tivemos oportunidade de votar. Pero non existe democracia nin respeito, porque unha falta de respeito que propuseron esta iniciativa, que hoxe aquí a consellera do ramo, a consellera de emprego, non estea presente non debate dunha iniciativa legislativa popular. Igual que non é de recibo que o presidente tampouco este presente non debate sobre unha iniciativa que fala de emprego, que fala, polo tanto, do maior necesidade deste país. Pero serán os mesmos que pronto dirán aquelo de que estamos saindo da crisis, que estamos nunha situación mellor que a anterior. E algo de verdade digo, están saindo do que eles formaron como crisis para cambiar o seu modelo social. Conseguiron o seu objetivo. O seu objetivo coa crisis era trasladar unha nova sociedade. Unha sociedade onde a clase obreira non teña dereitos nin teña capacidade para organizarse. E, polo tanto, están a conseguir o seu objetivo. Un objetivo onde a clase obreira é tratada como escravos, donde o Partido Popular é o novo tratante de esclavos do século XXI, que pon a disposición das empresas e, en moitos casos, a propia administración, traballadores a precios de saldo e con xornadas absolutamente inhumanas. Ese era o grande objetivo, poñer encima da mesa un exército de esclavos que tirara a baixa das condicións laborais e dos salarios do resto de clase traballadora. Por tanto, o que quere acadar dende o Partido Popular e dende os gobernos do Partido Popular é unha nova redistribución da riqueza, pero non a que plantexe a iniciativa. A redistribución da riqueza que plantexe a iniciativa e que defende a Alternativa Galega de Esquerdas é que ten que haber máis cada vez para máis xente e, dende logo, que aqueles que teñen máis terán que pagar máis para xerar emprego. Pero dende o Partido Popular se está facendo todo o contrario. Cada un dos euros que falta dos petos dos asalariados, dos petos dos pensionistas, están engrosando as contas das grandes multinacionais e de aqueles que se están facendo de ouro a cambio da situación, do sufrimento, da miseria e da pobreza da clase obreira deste país. Por tanto, nesta iniciativa aparecen cuestións absolutamente fundamentais e que nos compartimos. Porque non é só o momento de falar de crear traballo, porque non vale calquera traballo. Recordemos o que dicían dende o Partido Popular de Valencia de que os parados non se poñen poñer exquisitos con seus postos de traballo. Non é só cuestión de crear traballo, sino que temos que crear tamén traballo de calidade e digno, traballo digno. Porque a realidade é outra. Neste país, ter un posto de traballo xa non significa sair de pobreza. Neste país, ter un posto de traballo non significa ni siquiera ter liberdade. E para ter liberdade, neste país, o que é necesario é ter a capacidade de vivir con dignidade e non de sobrevivir, que é a situación na que se topa a maioría da nosa clase social. É tanto así que no último trimestre o 93% dos contratos que se fixeron son contratos temporais. Asistimos á eliminación da xornada completa, asistimos á eliminación dos contratos indefinidos e á transformación pola temporalidade e un novo modelo de xornada. Xa non é que sean xornadas parciais, é que a nova xornada neste país é a xornada descoñecida. Neste país a xente sabe a que hora empeza a traballar, pero en moitos casos non sabe cando remata e tampouco sabe cal vai a ser a remuneración que percibe por esa xornada. Por tanto, temos que atacar ese modelo de xornadas. Existen datos absolutamente contundentes. Simplemente eliminando
O exceso de xornada ilegal producido en Galicia no ano pasado, se podrían crear máis de 20.500 postos de traballo. Non falemos xa das horas extras legais, porque entón estaríamos falando de moito máis emprego. Por lo tanto, nos recibimos esta iniciativa porque ademais compartimos moitas das cuestións que se plantexen. Non é só o momento de falar de como e onde se debe crear emprego. Hai que poñer encima da mesa posicións contundentes. E na iniciativa se fala de alguna cuestión que nos compartimos. A participación da Xunta na iniciativa empresarial. Son decenos, son centenares as iniciativas empresariais e os modelos empresariais que están neste país paralizados simplemente porque algún empresario non os quere utilizar. Son decenas e centenares as industrias que podrían estar xerando emprego e xerando riqueza neste país que están paralizadas simplemente por decisión empresarial. Por tanto, nós queremos que a Xunta e os gobernos teñen que tomar tamén iniciativas e teñen que, en algún caso, tamén nacionalizar industrias que son fundamentais para o desenvolvemento deste país. É fundamental tamén un plano de rehabilitación que permita recuperar personalidade, pero tamén recuperar emprego en sectores moi atacados, como pode ser o sector da construcción. E, desde logo, tamén podemos e debemos compartir a necesidade de entender a enerxía como un servicio público e, sobre todo, o impulso da economía social. Pero nós queremos ir contra un mantra que aplica o Partido Popular que é absolutamente falso. Non se xenera emprego con deduccións a clase empresarial. Non se xenera emprego con facilidades fiscais ou ricos. É unha cuestión que é absolutamente falsa. Igual que Xesús ou Deus non creou o mundo, a reducción impositiva aos empresarios e ás grandes multinacionais non xenera emprego. O que xenera emprego é a capacidade de compra e, polo tanto, de gasto da clase obreira. O que xenera emprego é que nosos traballadores teñan capacidade para consumir no noso país. O que non xenera emprego é que os nosos traballadores teñan reducido un 10%. Por favor, se me deixa falar, eu oído a vostede, non me interrompo. A él non, a outro sí. O que xenera emprego, insisto, é a capacidade de que a maioría social poida consumir. Por tanto, non se pode continuar nese mantra de reducir impostos aos ricos, porque a capacidade de consumo dun rico que ten que pagar menos impostos é a mesma, non incrementa e non sustitúe a capacidade de consumo dos decenas de miles de traballadores que non poden consumir porque non chegan a fin de mes. Por lo tanto, a primeira política para a creación de emprego é facilitar o consumo á clase obreira. E como se facilita o consumo á clase obreira? Con salarios dignos, con dignidade. E desde o Partido Popular están implementando medidas que van en todo o contrario, a indignidade dos traballadores. Como se pode cualificar que neste país estean ponendo encima da mesa centros de millóns de euros para sustituir traballadores indefinidos cualificados por becarios que van a cobrar 455 euros? Eso é poñer en nómina a esclavitude. A esclavitude se aboliu, pero se puxo en nómina por parte do Partido Popular. Por tanto, nos plantexamos que é o momento de iniciar este debate, é o momento de aceptar que neste Parlamento se debata sobre 100 iniciativas que están encima da mesa, e o que non é o momento é de obviar o debate, de decir que non, e de aparentar de que as cousas están ben. Acaba de estar aquí, fai pouco, Valeroso Pobo, e deixou claro a radiografía do noso país. Un país onde é imposible atopar un emprego, un país onde o emprego que se dá é absolutamente precario en condicións inaceptables, e, sobre todo, un país onde non hai perspectiva de futuro, onde a nosa mocidade ten que emigrar porque non ten posibilidade de atopar un traballo, e os que atopan un traballo para mil vivir e, sobre todo, para non ter posibilidade de xenar unha expectativa de futuro. Nosotros temos dito neste momento e nesta Cámara moitas veces que o plan de emprego deste país pasa por darlle capacidade e porque o crédito fluya ás pequenas e medianas empresas. E por eso unha das propostas que se plantexan de banca pública é absolutamente fundamental. O problema do emprego deste país non son os costes laborais. O problema do emprego neste país é a incapacidade que teñen moitas medianas e pequenas empresas de xestionar e, dende logo, de financiar as súas débedas ou o seu circulante. E por iso, neste país, hai que dotarse de estamentos que permitan a financiación das nosas empresas e que, por tanto, permitan, de forma xa absolutamente inmediata, a creación de emprego. E o que nós temos que perseguir neste país é a creación de emprego lixo. En poucos minutos vai a comparecer o que ata agora era conselleiro de Medio Ambiente, que vai a falar de reciclase, vai a falar de Sogama, terá moito que reciclar no seu novo cargo, hai moito lixo que quitar no seu novo cargo,
Pero desde luego en este país también hay que eliminar un lixo. Y emprego lixo. Hay que sancionar os que crean emprego lixo, os que crean emprego precario, aos que pretenden que Galicia, no conxunto do Estado, sea a comunidade que fomenta o emprego precario para que as empresas se instalen en Galicia simplemente porque poden explotar máis e mellor os traballadores. A competencia por baixar salarios non ten sentido, porque sempre haberá un país ou un territorio que teña peores salarios. A competencia ven da man da innovación, a competencia ven da man da calidade, e a competencia ven, sobre todo, da man da capacidade da nosa xente de ter unha vida digna e de gastar no noso país para, por lo tanto, ter capacidade para contribuir a que as industrias que producen neste país teñan a capacidade de ter consumidores neste país. Por lo tanto, facemos un chamamento ao Partido Popular. Si sodes demócratas, si vos queda algo de demócratas, si creedes que a creación de emprego máis de poñer a disposición 9 postos de traballo no Concello de Santiago, votade a favor da toma en consideración desta iniciativa. Porque habrá tempo, por lo tanto, de debatir sobre unha iniciativa cales son as políticas de emprego que debemos de implementar neste país. Porque está claro que as que implementou o Partido Popular son absolutamente desastrosas. As que implementa o Partido Popular dicen que non recuperaremos o emprego destruído desde 2009 ata máis alá do 2034. E iso non o pode consentir este país. Gracias.